na que nos colaboramos, pero unha iniciativa de Amoras con causa neste caso, desta persoa que temos aquí ao noso lado, que é unha emprendedora nata, e ainda por encima que nos vai enseñar ou nos vai a promover un pouco a boa alimentación. A alimentación a base de froitas e verduras, tan necesaria, e sobre todo se na sociedade que temos, que cada vez está máis de moda a comida basura, pois deberíamos promover estas iniciativas de comida sana. Entonces, bueno, desde aquí como Concelleira de Sanidade, animarvos a todos a que vos acerquedes pola Plaza Maior este venres e este sábado pola tarde, de 6 a 9, e que disfrutedes das froitas e que vos animedes a participar, porque vai haber moita actividade. Tamén ten un carácter benéfico, neste caso vai destinado este evento a unha asociación sen ánimo de lucro que é ITIX, que é unha asociación onde sen ánimo de lucro e que intenta incluir a todas as persoas en todos os actos da nosa sociedade cotidiana. Este fin de semana decidimos facer un evento aquí en Carballiño para lanzar a nosa Fruit Truck. É outra liña de negocio que puxemos na nosa froitería e xa que a lanzábamos e conocimos a unha xente maravillosa fai pouco en Puente Deume na nosa primeira mesiña de eventos que fixemos, pareceunos unha boa idea que de paso que nos lanzábamos a Fruit Truck, que a queríamos facer totalmente gratuita, que a xente tuvese un detalle e eses cartos vayan para eles. Entonces, nos imos a poñer a froita, a xente que veña vai a degustar eses vasiños de froita que nos vamos a dar e vai a ser solidario, vamos a poñer un donativo para que vaya para os chicos. E despois, como queríamos facer algo máis grande e conocimos tamén xente maravillosa ali que nos está axudando un montón, vamos a ter música, vamos a ter 2 DJs os 2 días. Os días vai a ser o 30 e o 31, que sería venres e sábado, de 6 a 9 aquí na Plaza Maior do Carballiño. Nos desde AITES o que buscamos, AITES en primer lugar é a institución turística inclusiva, cultural e social, e o que buscamos é transformar vidas hacia a diversidade. Buscamos crear espacios, proxectos e accións no que todas as persoas teñen cabida, é dicir, un espacio no que a discapacidade e a non discapacidade vese mesturada para enriquecer todos os proxectos e todas as accións, porque nós ao longo de todo o ano facemos distintas expresións, experiencias ao longo de Galicia para promocionar tamén o noso evento de bodas, o Wedding Park Solidario Cásate no Camiño, que é o primeiro evento de bodas que transforma vidas e crea un espacio de transformación, de experiencia, no que Amoras, neste caso, o viviu unha primeira persoa, e o que buscamos é conectar paredes e profesionais a través do contacto e das vivencias.